Esta mañá presentábase no Concello Noiés unha xornada de concienciación ambiental que terá lugar este vindeiro sábado 18 na praia de Testal. A actividade, que consistirá basicamente nunha limpeza do areal, está promovida pola Asociación Noia Limpa e o propio Concello. Terá lugar a partir das 11 da mañá e estará aberta a toda a veciñanza que queira participar. Propoñemos que todo o mundo que este interesado a queira acercarse a formar parte desta limpeza, que será en Testal o sábado ás 11 da mañán, rematarase aproximadamente sobre a unha e facerase un pesado do residuo recollido e unha foto de familia para poder ver in situ canto foi a cantidade de lixo que se recolleu. A iniciativa coincidirá ademais co Día Mundial da Limpeza. Este é un movimento global que son 180 países de todo o mundo. E o ano pasado, a pesar da pandemia, tuveron 11 millóns de voluntarios. Entón, desde Noia Limpa, dixemos, pois queremos unirnos a esta iniciativa, sobre todo desde Noia, que é un concello, bueno, que é pequeno, non é unha cidade ni nada así, pero deberíamos de dar exemplo como sitios máis grandes. Coa xornada colaboran tamén diversas entidades e empresas locais, como é o caso da Floristería El Jardín, Beic Álvaro, Alba Manzanedo Estudo Creativo ou a Escola de Surf As Furnas. A Escola de Surf As Furnas gustanos colaborar con todas estas iniciativas. Nos, como unha empresa que está ligada ao mar, vemos dende primeira man os problemas verdadeiros que trae toda a contaminación, toda a suciedade que o mar pois devolve, queda nos nosos areais. Esos residuos tardan moitísimo tempo. Se non somos nosos que recollemos, van quedar ali.